Benvidos. Esta é a historia real dun papagaio que vivía na cidade de Pontevedra. Este loro era a mascota do farmacéutico Don Perfecto Feijó. No ano 1880, Don Perfecto Feijó voltou de Madrid e adquiriu a botica da Rúa Peregrina. A rebotica, a parte de atrás, converteuse de seguido nun importante centro de tertulias, as que asistirían persoeiros como Emilio Pardo Bazán, Mateo Sagasta ou Miguel de Unamuno. O loro Rabachón, bautizado co nome do anarquista francés Rabachón, mascota de Perfecto Feijó, era moi apreciado na cidade polos seus coñecidos diálogos e expresións, non sempre correctas, pois era moi mal falado. Repetía a frase do loro cando se enfadaba. Tamén a que lle decía a xente para que pagase. E podía insultar. Cando entraba alguén na botica, o loro cantaba. ¡Don Perfecto Parroquia! Ou, ¡Xente na tenda! cóntase que estaban a ver a praza da Hostelería chea de xente, escoitando o frade, predicando e berrando cousas como arrepentíos, pecadores. E mentre o frade collía aire para seguir clamando, escoitouse en toda a praza o loro na botica. ¡Se colla vara! Pasou así a ser un importante e querido membro da comunidade ata que o 5 de febreiro de 1913 faleceu do arte cómico, lírico, rapsódico, romántico, sutil. É unha un os pontevedreses foron dándolle o pésame ao aflixido boticario e decidiron facer do Ramachol os primeiros máis luxosos que nunca tiveron na ave. Foi velado durante os anos desde o libro prohibido, pero en 1975 recuperouse e cada ano o loro volta a Pontevedra disfrazado dun modo distinto, de xaqué, de cacique e de deportista, durante uns días para morrer e renacer o ano seguinte. E agora imos proceder a se que son os Ramachol no Sánchez Cantón. Amadísimo señor director, tristísima señora xefa de estudos, desolado grupo de teatro e normalización lingüística, aflixidísimos alumnos e alumnas presentes, profesorado, conserxes, queridos hermanos, estamos aquí reunidos neste loro ninfo para celebrar unhas honras únicas, porque hoxe é un día máis. Hoxe celebramos o 105 cabo ano da morte do papagaio Rabachón.
o papagaio namorador de cacaturas, o príncipe das aves parlanchinas que morreu en 1913. E temos que facer que o pranto, temos que chorar por el como se fose hoxe mesmo cando morreu. Choremos, irmáns, choremos demostrando moito que gozamos de Dios. Choremos. Pero agora, que vai ser de nós neste longo mes e pico ata as vacacións de Semana Santa? Si, ben querido alumnado, metidos neste gran hermano do Sánchez Cantón, tantos días sen nos poder divertir. Os alumnos a estudar, os profesores a corrixir, agardando a maldita segunda avaliación. Ai, por que non resucitas para nos salvar, ben querido Corachón? Ti, que voabas con tanta graza como Messi e Ronaldo xuntos. Ti que cantabas tan ben, que poderías gañar o noso Tu cara me suena, e non digamos a Operación Primavera. Ai, con esas tan lindas plumas, que se brillavas un pavo real. Ai, con ese picotear tan señorial. Por que te fuches de Corachón? Por que? Choremos, irmãos. E agora vamos ver os irmãos de cruz a mesma oración. A oración é líbranos do Rabachón. Repitan comigo. Líbranos do Rabachón. Frases. E de todos os malos amigos e compañeiros peores. De todas as notas por debaixo do 5. De todos os deberes e traballos para casa. De todas as estancias na aula de convivencia. A ver, por favor, señor director, a señora secretaria, todos que non nos escoito borrear. Por favor, que lo leen tamén. De todas as chamadas de radio dirección. De todos os sermóns de Rocío nosa xefa de estudos. De todas as visitas ao orientador Adolfo. De todas as prohibicións de usar o móvil. De todas as faltas de orde sempre inxustas. De todas as chamadas aos pais e nais. De todos os avisos das nais pintoras. De todos os correos do vicedirector Paco. Das faltas de asistencia e retrasos. De todos os profesores aburridos e exixentes. Do SEADE e do apagar móvil que todos o saben. E de todos os exames e probas sorpresa. E deixanos logo só cos vos amigos e amigas, coas profesoras sempre alegres e os profesores que nunca se enfadan, cos ricos bocatas e lamentadas da cafetería, cos nosos queridos móviles sempre acendidos para poder raspear, coas conserxes que nos deixan sair sempre que nos apeteza, cos bigoteos na biblioteca e con todo o que nos gusta e nos apetece. Adiós. Au revoir. Goodbye.
requiescan tan patria, queridísimo papagayo. Choremos, chorade ata acabarnos roncos, sen voz polo noso cabacharino. Tan guapiño, ai que cantaba tan ben e falaba moito mellor. Choremos. Señor, que o supremo facedor dos seres alados os irá collendo no paraíso a Amén. E agora, despois de honrar a Pachol, quero ben queridos fiéis alumnos e alumnas, animalos a que sigan a senda dos vos costumes, e non recaian en vellos e malos hábitos que xa veñen sendo repetidos neste instituto que semella dirixido polo mesmísimo espírito maligno. Temos noticia de que neste mesmo lugar se cantaron cousas pouco edificantes, decadentas, herexíacas. Lembro aquela desvergoñada Lady Gaga, Was that we were waiting for into the to cross the bridge train if it was a boy. If only bringing away from you, I got to too long to you know looking at love, but if you're coming faster, you know looking at love, but if you're coming faster. Cousas tan pouco edificantes no centro público de ensinanza. Pero non foi a só, porque tamén lembro aquela infumada Rihanna. Used to be my style. Painting just in the dark. Jukebox, shisha, dance, and that's when we need me well. Before all of it show. Because when sunshine is shining together, girl, you always be forever. That I'll always be your friend. Took it up, I'm sticking out to the end. Now it's rain more than ever. Lord, I wish you were each other. You can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella. Ella, ella, Que a irreverencia reina neste instituto. Pero que isto non é nada comparado con unha parella de desfocados e de vergüentos que viñeron de Chicago. Lembra.
era impío, pecaminoso, se non vexan especialmente dedicado ao primeiro da base, vexan os finalistas daquel pequeno Dedicado aos do primeiro da ESO que non puderon vir a tocar a Me Suena, imos a contar coa presenza dos tres gañadores, empezando polo terceiro, Cristina Perry. E en segundo lugar quedou unha compañeira que está agora en segundo de bacharelato e gañou tocar a Me Suena interpretando a India Martínez. E agora recibimos os flamantes gañadores que arrasaron con casi a máxima puntuación. Recibimos, salen anuncios, recibimos no escenario que xa os temos aquí, los Village People.